Cada vez vais incrementando o número de consultas que temos sobre isto. O ideal sería, e creo que vamos no bo camiño, de ser quen de conseguir todavía máis fondos, e tamén un pouco o que falamos hoxe dentro deste plan de Move Terras, un pouco de que a Xunta teña usado ou vai a usar un pouco toda a operativa e toda a infraestructura que teñen os GDR como vos coñecedores do territorio e das problemáticas que hai en cada zona, un pouco para tratar tamén de apoiarse en nós á hora de facer consultas sobre como está ocupada a terra, a que se dedica e se é posible facer esa bolsa de terras ou facer que todo o territorio sea productivo. O indicador creo que máis representativo é aqueles que finalmente consolidan. Hoxe en día, a inmensa maioría deles que acadan esa puntuación acaban consolidándose, pero creo que nos debíamos marcar como reto, primeiro, contar, parece unha teima, pero sí con fondos suficientes que dean cabida a todos eses proxectos, que queden proxectos en lista de agarda significa que houbo un proxecto que tiña unha ilusión e que ten que quedar aparcado por falta de diñeiro e iso non debera ocurrir. E despois eu creo que, e tamén creo que estamos no bo camiño, de que cada vez máis se fala do GDR, cada vez máis a xente entende que este é unha ferramenta que aproxima os proxectos ao territorio e que, en definitiva, cumple o obxectivo xeral para o cal se creou, é dicir, para xerar empleo, fixar población ao territorio e tamén crear valor añadido no rural. Eu creo que estamos dando pasos en firme, pero necesitamos ferramentas para acadalo. Eu son optimista nese sentido.